Como alcalde de Ribeira é un orgullo estar hoxe nas Palmas de Gran Canaria para presentar formalmente o buque Heroínas de Sálvora, o maior buque e máis moderno de salvamento marítimo. Ademais de levar o nome desas veciñas de Ribeira que en 1921 se botaron ao mar para salvar a 60 persoas do naufraxio Santa Isabel en Sálvora, temos que estar orgullosos e orgullosas de que neste buque traballan hasta 8 galegos, moitos deles de Ribeira, e por tanto era unha obriga estar hoxe aquí para recibilos e para darlle a noraboa por este impresionante buque que hoxe estrenan nas Illas Canarias. Ademais de facer un traballo impresionante para salvar vidas no mar, este buque tamén conta ca última tecnoloxía en contaminación marítima, por tanto tamén vai ser punteiro a hora de preservar o entorno natural. Dende Ribeira queremos lle dar as grazas directamente ao Goberno do Estado por implantar este buque nas Illas Canarias e tamén pedirlles que cando volva para facer as reparacións que poida tamén parar en Ribeira para que os veciños e veciñas poidan visitalo e poidan descubrir as maravillas que este buque esconde.